No BNG sempre advertimos da necesidade de xestionar os recursos públicos dun xeito racional. Defendemos plans de actuación na vez de improvisacións de obras, defendemos a creación de postos de traballo por xubilación e demanda para evitar deterioro nos servizos públicos de xeito transversal, desde un operario de limpieza ata a administrativa de máis amplio rango. No BNG as persoas situámolas no centro da actuación e da xestión, co cal creemos seriamente no reforzo da institución pública para evitar o seu debilitamento. Pola contra, vostede goberna xustamente ao contrario, señor alcalde. Vostede especializouse en facer política de remanente. Explícome de seguido. O remanente son cartos empregados en mantemento ou emprego ao longo do ano, é dicir, non gastados en darlle mellores servicios á cidadanía cando é preciso. Os cartos acumúlanse e logo preténdense gastalo en obras impulsivas e a destempo, e en sacar débeda acumulada en outros casos. E, mentras tanto, a xente non quere traballar neste consello por desmotivación ou salarios baixos. Refiro algúns exemplos. Psicóloga do CIN marcha escasos meses despois de conseguir a plaza. A policía local segue en modo depresivo. Concentracións todos os venres ás 10 dos traballadores municipais. A oficina de urbanismo abre e pecha agardando tal ou cal subvención para tal ou cal contratación, mentras a cidadanía leva, permítaseme a expresión, coa porta nos dentes porque nin sequera fan un aviso claro. Porque claro, isto para todo grove, un vídeo avisando como a que non. Un vídeo dicindo que está pechado un servicio, eso non nos vai ben. Trasládase a traballadora da oficina do almacén municipal a Valle Inclán e agora contratar co almacén municipal poder prolongarse horas en tempo ou directamente non son atendidas. Vemos como as reparacións por empresas alleas ao Concello escasamente cubren as deficiencias que ao longo dos anos se foron integrando na paisaxe urbana do Grove. O vimos nas rúas, papeleiras desaparecidas, mobiliario urbano deteriorado, as lousas rompidas por onde vayas. Aparenta que fora algo erróneo na súa instalación, na desas lousas, cando o que realmente hai é unha falta de mantemento xeral. Repito, non é que sexan malas, senón máis ben que non houve mantemento por anos. Agora resolvemos tirando de formijón, que requentará máis as rúas no Brán e desde logo serán menos bonitas, pero é que hai, é o que buscaron. Vostede, señor Cacabelos, só sabe gobernar a golpe de remanente. Vendo a cercanía das eleccións, pretende tapar os buratos creados por anos e anos e anos de inmobilidade e desidia. E o que daquela se solucionaba con 1.000 euros, agora non chegan 10.000. E así nos vai. Algúnas probas. Caseta da Asociación Veciñal do Porto de Meloxo, unha cousa pequena, Aparece unha filtración de agua no teito con un piso de madeira de certa calidade. Se lle daban solución un mes ou 2, ou 3, non pasaba de 1.000 ou 3.000 euros. Pero 2 anos filtrando auga sen darlle solución á caída provocan un gasto de 30.000, porque ao tapar a filtración do teito súmase tamén o cambio de chan. Se ademais sumamos o costo do tempo de non poder usar o local, pois fajan vostedes números. Outra máis grave aínda, as bancadas, paneis informativos e aparellos de exercicio que desapareceron nos rueiros do Monte Central, que se foran solucionando a medida que se iban deteriorando, sería moito máis económico que volvelo a facer. E ademais seguiríamos desfrutando tanto das bancadas como da información como das bancadas de gimnasia, que agora están no limbo. Hai un montón de casos de xestión arbitraria e nula de todo tipo. O ascensor que nunca funcionou no auditorio, os pivotes da Rúa Castelao, a rotonda de 15.000 euros de Terra de Porto, a falta de aparcamento de solucións das baixadas ás praias, nomeadamente a das Pipas, pero tamén as de Ría Grande e Barrosa, inversións continuadas nas rúas do centro, mentras as da periferia seguen a esperar, por centro. Por certo, acórdense de Hortos, como ben di o noso o compañeiro da Esquerda Unida, que era para cando parara de chover. E xa pasamos Semana Santa. Curiosamente, a Rúa Alpante foi para diante rapidiño. O Meloxo, que aínda a semana pasada acabaron de entregar os terrenos. A semana pasada.
No pleno aquí díxose que xa estaba de todo entregado, estaba nas mans da Deputación. Foi a semana pasada cando remataron de entregar os terreos. En fin, podría estar así hasta as 12 da noite. Poderíamos estar así hasta as 12 da noite. Pois todo isto que acabo de nomear e moitas cousas que fican no tinteiro, insisto, son froito da política de remanente. Son froito dunha forma de gobernar na que prevalecen obras rápidas e aito na vez de servicios e mantemento planificado. E iso xera malgasto e dispendio nun intento de tapar xestións erradas, mal feitas e que supoñen un custo maiores para o erario público e poñe, por exemplo, un exemplo triste e que dá verdadeiro noxo que é a obra de Club de Remo Mecos. E aí paro. Fajamos un resumen temporal. Entraron vostedes no 2019 cunhas subvencións para facilitar o uso do local ás persoas con discapacidade. E saíron pouco despois coa desfeita en semiruína de todo o clube, con filtracións, vigas ao ar e oxidadas, paredes bombeadas, fendidas, nun estado lamentable, en risco de ruína. E todo isto ten un responsable máximo, vostede. Non fixo o seguimento de obra. E se di que si o fixo, aínda podemos pon, porque non o veu. Esa reforma levaba un ascensor que agora mesmo está absolutamente deteriorado. A agua correu por el, hai no que cambiar. Unha conclusión, chapuza. Logo, viñeron mentiras. Non vos preocupedes, imos facer unha avaliación de danos e corriximos a ver como se pode facer. Mandan un informe de unha cosa, do que descoñece o custo, e daí sacan a conclusión de que o arronxo ten un valor de 100 e pico mil a maiores. E falo daquela de memoria, e tampouco é importante o importe, xa que nada se fixo. E como non se fixo nada, o deterioro avanzou. E dos 100 e pico mil daquela medraron ao medio millón de agora. Entre medias, ademais, di vostede que hai que levar ao xulgado as empresas que formaren parte da licitación por facer esta chambonada, que, claro, a culpa tennos convencidos de que estaba no xulgado, e que nada se podía facer nin invertir no local porque estaba xudicializado. Hoxe dámonos conta de que minteu. Nunca levou esta obra aos tribunais. Desfixeron. Pasaron por riba de todos e todos. Levaron os cartos, as empresas levaron os cartos porque foron pagadas, porque vostedes nin se acercaban a ninguén, nin iban a controlar como iba a obra, e logo nin siquiera a denunciaron. Nin siquiera intentaron resolver algo da estafa. É increíble. Toda a desaparición do grupo de empresas irresponsables, as persoas do clube consegen que nun remanente anterior se dispoñan uns cartos para arranxo da cuberta, porque ata a sala das bandeiras chegaba auga. E xa nin falar de gimnasios, etc., as maquinarias, etc. Chegamos ao día de hoxe na que se fai unha parte para darlle solución dunha vez por todas a este delirio de xestión, a esta cutrada que fixo durante 7 ou 8 anos aos deportistas, a directiva, e, en fin, os usuarios e usuarias, que son moitos e diversas, que estiveron en condicións de total precariedade no uso e disfrute dunha instalación feita co esforzo dos socios e socias e veciñanza de Terra de Porto e arredores. E hai moitos anos, e que fica agora como titularidade municipal en concesión. Son $500.000 de euros, é moita pasta, que se apartan desta vez. Pero as que se deben sumar as empleadas con anterioridade. E así, polo aire, máis ou menos, pois estaríamos perto dos €800.000. É o máximo exemplo de xestión, o máximo exemplo de pésima xestión que agora disponsen a tapar con remanente. Non se pode facer peor, si hubo unha máis costosa. Non dixo que fora peor, pero máis costosa, que foi o auditorio. Poñamos por caso, porque, por certo, aínda agora fixo a denuncia de reclamación de desperfectos por valor de 600.000 despois de anos construído. Curiosamente, vostede, donde pon un ascensor, pon un problema. Bueno, pois dito isto, do Club de Remo Mecos e de como se van a emplear uns cartos en arranxar o que vostede fixo, queda tamén unha partida de €98.000 para pagar a SGAE,
E a miña pregunta é, diz que estaba negociando con eles para rebaixala. A ver, negocia ou non negocia? Porque se negocia, ao mellor queden 80.000, ou 70.000, ou 50.000, ou 60.000, ou ao mellor non ten por que pagarlo todo xunto, podelo aprazar, en fin. Se hai unha negociación, esperemos a quen remate a negociación. Outra partida que chama a atención é a das pasarelas das praias. A pregunta é por que 700.000 e non 1.700.000? Non xestionaran vostedes unhas subvencións? Non caeu nada do Estado polos temporais? Non xestionaron vostedes a que pasarelas nos referimos? Que solucionamos a Toxa, con Negro, o resto das praias? Vai dar pa todo? Andaron a presumir polos periódicos e vídeos de subvencións para estes arranxos. Tiramos de hemeroteca e había cartos para isto, porque sei que Diputación, que non sei que, pero bueno, remanente. E logo, finalmente, vostedes non apartaron ninguna partida para a solución da RPT que pasa por un informe económico veraz. Hai que ter vontade de poñerse a traballar para darle solución, e non me veña a falar dos trienios que se pagaron, que esos son pago de dereitos que lles dá a razón aos traballadores. Ao final de contas, non é outra cousa que iso. Miren, na última reunión que tivemos con vostedes fixemos 25 propostas, a pesar de todo isto, que poderían ser 250. Algúnas con moi pouco dispendio, algúnas coincidimos tamén co grupo que me precedeu na palabra. Se me permiten, gustaríame nomealas aquí, máis que nada para que quede grabado, porque despois empezan a salir vídeos. Baño de Terra de Porto. Aula de estudio 24 horas, reclamado por terceira vez. Reforma integral da cancha deportiva de Virxe das Mareas. Da que parece que non está moi de acordo. Nós non teríamos problema, non teríamos dúbida. Muro de contención para temporais en Virxe das Mareas. Reforma das rúas de risco de pavimento que provocan fendas nas casas en Virxe das Mareas. Saben vostedes cales son. Plan de arranxo e mantemento das rúas do Peso Fontiño-Montiño, e con esas subvencións, despois do mantemento e do plan de arranxo, humanizar Vilavella, Pousada e Pardiños. Preparación previa da rotonda de Luís Amestre, Avenida Portugal. Moi importante isto, xa que no seu proxecto, no proxecto de Luís Antonio Mestre non aparece. Estamos pendentes da xuntanza de todos os partidos con vostede e a arquitecta. Co arquitecta xuntámonos, pero con vostedes non. Tal como prometeu. Un arranxo de Luís Antonio Mestre sen esta apertura de rúa quedaría deficiente. E, aproveitando que hai pasta no remanente, según vostede, pois non estaría mal atacar ese problema antes de poñernos coa obra. Humanización de rúas en Meloxo. Mantenimento de rúa das Laxes e resto de rúas que seguen en mal estado. Como decía o señor Otero, parece que empezaron coa rúa das Laxes hoxe ou onte. Bueno, a empresa esa non sei se dará para todas as rúas das Laxes ou quedará a mitad, non sei. Recuperación de toponimia e posta en valor de lugares, camiños, fontes e lavadeiros en San Vicente, cos seus indicadores. Pintado de rúas que baixa a Barrosa desde a igrexa e a advertencia de que só se pode aparcar a un lado da estrada. O mesmiño coa estrada de baixada a área grande de entrada por diante da igrexa e informar de saída pola Barcela, para que a xente non de volta polo mesmo sitio. E se convirta nun tapón, que é o que pasa en esa praia constantemente. O mesmo para o acceso á praia das Pipas, facer efectivo parkings para o Gran e buscar accesos de saída. Controles de tráfico para facer efectivo isto, porque de nada sirve facer normas se non hai ninguén que as poida cumplir, que faja cumplilas. Arranxo do tellado da Salgadeira de Moreiras, que filtra auga, por iso que foi reclamado pola propia asociación, e que nos entendemos prioritaria. Humanización da Aguieira de Condo Jato. Arranxo e mantemento de baldosas nas rúas do Vento. Alumeado de Beiramar e Terra de Porto con un estudio xeral das infraestructuras e alumeado no pobo. Anovación e restauración das cadeas de Beiramar e, en xeral, darlle máis seguridade para as crianzas nese paseo. Sabemos que a mellor non é cousa do Concello, pero sabemos tamén que hai que estar en riba deso. Mantemento do Parque de Jardería de Rons, cun tobogán que está neste momento astillado e perigoso.
solicitar permiso para a retirada ou retranqueo dos postes no medio das beirarrúas das avenidas de Portugal, Estrada do Conde, Rons, etc., para logo pasarlle factura ás empresas afectadas. Preconvenio con elas, se se quere, se pode. Restauración do mobiliario informativo de gimnasia, bancadas, etc., no Monte Central. É dicir, recuperar o que había. Peche perimetral dos Burros da Toxa e Parque Camino. O peche perimetral está moi deteriorado, e o Parque Camino falo do que son os xogos que hai ali, vamos poñerlo así. Informe económico de viabilidade da RPT para proseguir a posta en marcha definitiva este ano, e sobre todo, tamén, limpeza de fincas antes de que chegue o verán, empezando polas propias e rematando polas alleas, para logo pasar factura, antes de que se nos veña o verán en riba. Hai, como dixen tamén, ata 200 propostas máis que poderíamos sacar aquí, pero non quero nin abusar nin aburrir. Aquí o deixamos. Con estas, con a unha cuarta parte destas, daríamonos cun canto nos dentes neste remanente. Como dixo o señor Otero, faltaría incluílas. Entendo que vostedes agora poñeranas, exhibiránas e farán os cambios pertinentes. Supoño, porque teñen 20 días de exposición, creo que é así a cousa, non? 20 días ou un mes, non sei, o secretario poderá me corregir. 20 días, un mes? 15 días. Bueno, en 15 días a partir de agora, se non o fan vostedes, intentarei preocuparme eu de facer algunhas, as que máis, bueno, é que todas estas deberían ir. Non me gustou nada o xeito que teñen vostedes de publicitar cando se está negociando este ou calquera asunto. Vostedes puxeron o carro antes dos bois, seguramente porque saben da falta dos dous concelleiros do PP. Pero non dá bo rollo. Dá a impresión de chantaxe de voto. E iso pode pasarlle factura, se non esta en calquera outra ocasión. E, desde logo, non é unha cousa, digamos, que meresamos, por menos o BNG. Teña en conta que hai un informe negativo de intervención tamén, na que nos fala de vulneración do artigo 32 da LOEPSF, Lei de Ordenación, verdad? Polo que agora mesmo máis doado sería un non a este remanente. E asegúrolle que, dado o comportamento que levou no transcurso desta negociación, sería o acaído. Porén, desde o BNG temos claro a onde queremos chegar e como debemos facer para ofrecer resultados dignos á cidadanía. Menos o bañeiro de Terra de Porto, que xa está incluído, o resto das actuacións van depender da súa vontade e, ao final, vendo que ten aprobado ou non estar os dous concelleiros do PP, o noso voto vai ser o mesmo co das anteriores ocasións, unha abstención hipercrítica. Porque, a pesar de unha xestión negativa en conxunto, moi negativa, nunca nos oporemos a que o Club de Remomecos se lle dé unha solución digna, dunha vez por todas, de que o Pai das Monxas se lle dé financiación necesaria, de que se instalen os baños en Terra de Porto para que crianzas e maiores dispoñan dun servicio apropiado. E xa por fin hai unha aula de estudio 24 horas neste pobo para que os estudantes mecos non se vexan na obriga de salir do Grove para estudiar. Priorizamos as persoas, aínda sabendo que desta volta o remanente electoralista é uso para tapar vergonzas. Gracias.